O Río Natura Monbus continúa con boas sensacións. Onte sumou en Andorra a súa 15ª victoria da temporada. O Río Natura Monbus foi un equipo sólido atrás. Deixou o Moraván Andorra en 65 puntos na súa pista. Para mostra, o festival de tapón de Masi Cliva, Pavel Pumperla e Triguero. Desde a defensa, os santiagueses cimentaron a súa 15ª victoria na Liga. O espectáculo defensivo, o Rodoiro engadiu un gran acerto en ataque. Masi Cliva foi a referencia no xogo interior. O alemán, os dous tapóns que puxo, os 10 rebotes capturados, engadiu 14 puntos. Adam Wacinski e Alberto Corbacho completaron con Cliva o tridente anotador do Obradoiro. O polaco volveu con 16 puntos a ser o máximo anotador do equipo e do partido. A lesión que sufriu Corbacho nun ollo hai 7 días ante Unicaja non lle restou nin vista nin puntería. Con 4 triplas, Corbacho apareceu nos momentos clave. Para rematar o triunfo, Pepe Pozas e Cliva deixaron unha das xogadas da xornada. Este pase de quarterback de Pozas, de costa a costa, para o mate de Cliva.